muy bodía. Muy bodía a todas e a todos, moitas grazas por acudir ata aquí. Ben, hoxe desde o BNG mantivemos un encontro coa directora do Centro de Día Rayola, que estamos moi agradecidas porque nos recibira, e tamén un encontro con moitas familiares, todas elas mulleres afectadas pola situación de peche, de previsión de peche dos centros de día ata o próximo 1 de setembro. Non, unha situación que entendemos que é moi grave, que non está sendo racional a Xunta de Galiza, e que desde logo onte o único que anunciou o señor presidente Feijó foi fume e foi exclusivamente un parche autoexculpatorio, pero que realmente non hai a día de hoxe un plan de desescalada, que hai que recordar que en maio xa había un pactado co sector e que a Xunta se desdeciu das súas propias previsións e que realmente isto necesita unha corrección, porque non podemos tratar os centros de día como que non son, e desde logo necesitamos que haxa un plan de desescalada máis ambicioso, que vaya máis alá de cuestións meramente estéticas como a que se anunciaron onte, e que se permita unha apertura, que sexa gradual, que sexa medida, con todas as previsións máis sanitarias que se necesiten, que a Xunta de Galiza teña tamén un papel activo aí para apoiar os centros e non deixalos abandonados como estiveron durante toda a crise do coronavirus, e que realmente isto supoña respiro familiar, alivio para todas as persoas cuidadoras, pero máis importante, atención aos nosos maiores. Hai que ter en conta que non podemos obviar a realidade heteroxénea que hai nestes centros, que hai moitas persoas que necesitan tratamentos terapéuticos, que necesitan atención permanente, e que desde logo isto vai supoñer un deterioro na súa calidade de vida e na súa saúde que non podemos permitir. Non podemos permitir que nun momento no que se está falando de levantar o estado de alarma en Galiza para o próximo luns, no que se está falando de recuperar actividades de ocio de todo tipo, en o que hai fábricas con centos de persoas traballando, no que hai hostelería que está case a pleno rendemento, pues que algo tan elemental como a saúde e o cuidado das persoas este atendo un papel de segunda simplemente porque non ten réditos económicos. Desde logo, desde BNG reclamamos unha corrección inmediata e que a Xunta de Galiza faga unha desescalada planificada neste centro de saúde e non prorrogue ata 1 de setembro a apertura, porque realmente, despois do anuncio de onte, a situación segue sendo a mesma. É radicalmente mentira que os centros de saúde vayan a abrir e que vayan camiñando cara a unha relativa normalidade. Non, e hai que recordar tamén, de forma moi importante, Iberín é o sitio para reclamalo, que non podemos ser as mulleres quen, unha vez máis, paguemos as crises económicas e paguemos a vulneración dos servizos públicos. Cando aquí reivindicamos hai uns poucos meses que non se podía pechar o paritorio de Iberín, fomos as mulleres que lideramos esa loita, e o feminismo estivo moi presente. Tamén o feminismo, o pasado 8 de marzo, aquí en Verín, reclamaba que os cuidados teñen que ser o centro, porque os cuidados sosteñen a vida. E agora mesmo pois estamos vendo como o aprazamento da apertura das escolas infantís redunda en mulleres que deixan os seus traballos para cuidar as súas crianzas. Estamos vendo como esta situación redunda na saúde das mulleres que deixan tamén as súas vidas e os seus traballos para asumir 24 horas ao día a tarefa de cuidadoras, e desde logo iso non é de recibo. E por último, quería facer tamén unha mención breve á situación do Hospital de Verín. Non imos acudir agora á concentración e apoiar as traballadores e traballadoras. Desde logo, entendemos que neste contexto de recuperación da actividade sanitaria despois dos momentos máis intensos da crise do coronavirus, o que necesita o noso sistema sanitario é un reforzo de todo o persoal e ampliación de horas de consultas, tanto de atención primaria como de especialidade, para corrixir estes meses de parón, non? E nese sentido, entendemos que todas esas persoas que foron contratadas pola crise do coronavirus teñen cabida como reforzo do sistema sanitario, pero que hai que respetar o pacto de contratación, que aquí non sobra ninguén, e que todas esas persoas, enfermeiras e auxiliares que teñan dereitos conqueridos, eses dereitos teñen que ser respetados. E desde logo non compartimos que simplemente por estrategia propagandística o Partido Popular agora non respete esa lista de contratación simplemente para dicir que prorroga as persoas contratadas para a crise do coronavirus. Non é necesario que se conxuguen eses dous tipos de persoal e que se respeten os dereitos laborais. Muchas gracias, Ana, a Presas, por estar aquí apoyando o centro de día, por estar apoyando as familias, por estar dispostas a coitalas. Quero sobre todo que quede constancia de que as publicacións do onte da Xunta do señor Feijó pareceme unha verdadeira burla. Non se pode pretender que un centro de día abra con cita previa nin a nivel individualizado. Quédame claro que o señor Feijó non sabe o que é un centro de día, porque se soubese non estaría publicando todo o que está publicando. Nada máis que decir que gracias a todos por o apoio.